Bueno, mirade, como estamos, vamos a presentar bonecas, non sei, de Raquel Castro. Vamos a facer unha presentación en 3 actos, porque 3 actos son os que ten o libro. Entón, vamos a comezar polo primeiro acto. O primeiro acto é unha escena única, e é as presentacións. Bueno, entón, ademais de que Raquel ten 7 libros individuais, 2 colectivos, fundamentalmente teatro, eu o que quería que me explicara é por que escribes teatro. Por que escribo teatro? Sí. Bueno, pode che dar dúas explicacións. Primeira, por necesidade. Empezou todo por unha cuestión de necesidade, porque eu cando me vin de Compostela, despois de acabar, moi apenada, por certo. Estudou filoloxía galego-portuguesa, hispánica e non sei cantas cousas máis, pero eso te delo aquí. Sí, eso xa. O sea que... Entón, pois nada, agotei o tempo alá que tiña que agotar, xa non podía estudiar máis. Entón vim pa casa, non me quedou máis remedio, e despois de unha vida activa en Compostela, pois meterse nunha parroquia, vamos ser, non sei, Galiza profunda, non? Pois custa, non? Entón dixen, bueno, teño que dinamizar a miña parroquia de alguna maneira, non? E entón, pois, empezamos aí a artellar cousas, e xa no 99 creei unha asociación teatral, porque era o que a mí bueno, que me gustaba, non? Comisión de festas xa había, iso sigue habendo, iso non perde, sabes, sempre ven a Panorama ou como Dominicano e estas cousas todas importantísimas, pero había que dinamizar a parroquia noutro senso, non? Entón, pois, eu máis unha compañeira que estivo un par de anos só, montamos unha asociación teatral e empezamos con un grupo infantil juvenil de nenos, voluntarios, tíamos moita xente. E logo xa a xente maior gustaballe moito, non? E tamén montamos un grupo de maiores. E ao principio, pois, recorres a obras que están escritas, claro, adátalas un pouquiño para que che teñan tantos, porque, a ver, a rapazada, cando vais a actuar, quere actuar e quere facer un papel. E, pois, eso de facer ali de árbore todo o tempo ou de pedra, pois non lle mola nada, non? E entonces, pois, chegou un momento que non tiña obras. Porque, claro, empezas, a mellor leva xa 5 anos, e non hai obras de teatro, non había daquela un catálogo de obras de teatro que poder tirar para que esta rapazada fixese, non? Entón, empecé a escribir eu as obras, a carta. Tantos nenos este ano, tantas nenas, tal, bueno, pois entón estaba ali con eles, miraba, máis ou menos observaba, este pode caer ben este papel, este outro, pim, pam, e facía a obra. E facía a obra para os nenos e a obra para o grupo dos maiores. E así dende, pois, a ver, empezamos no 99, pois ponte que no 2000 e pouquiño xa empecé eu a escribir as obras. E ata agora que para empezar o Venres temos as 25 xornadas de teatro de Alxén. 25 anos xa de teatro na parroquia xa ten mérito. Bueno. Hai outras cousas que sobresaíron máis, o sea, que empezaron despois, pero que colleron máis renome, que sei, tipo o Festival de Cans, por exemplo, así, non? O noso é teatro na parroquia e para a xente da parroquia. Iso non quere dicir que todos sexan grupos afeccionados. O sea, afeccionados sí que hai, un día de teatro afeccionado, pero por ali pasou, eu que sei, Isabel Risco, Cándido Pazó, Luis Zaera, pasou moita xente. Porque sempre hai un día tamén de teatro profesional, non? Que fan teatro no Teleclub e para a xente do Teleclub. Sí, non, a verdade é que... Entón, pois, por necesidade, empecé por necesidade. Por necesidade, pero tamén por querencia. E logo porque me gusta o teatro e porque para min é un xénero, aínda que tamén escribo novela, de feito os primeiros premios que gañei son de relato, premios de relato, pero o teatro é moi rápido. A miña especial de teatro son áxiles. Eu sou unha persoa moi nerviosa. Desas TDAH diagnosticadas. E entón, pois, o teatro a mí... Un poquinho máis alto temos que falar. Sí. Vale. Bueno, pois proxectamos a voz como se estivésemos en clase. Non teño fallo por iso. Entón, que sucede? Que o teatro a min permíteme esa axilidade. É rápido, non? A novela require máis repouso, máis procesado, máis narración e tal, non? Aquí xa os personaxes se describen a si mesmos e non fai falta andar con moita floritura. Para min o teatro é a axilidade, é rápido, senón tamén o público tamén se aburre, non? De unha maneira. E entón, pois iso, por esas dúas cousas, quizáis, escribo teatro. Basicamente, vaya. Ademais dunha querencia persoal, tamén hai un aspecto social importantísimo, porque dinamizar unha parroquia, un espazo
comunitario a través do teatro, que non son bandas de música que están tan enraizadas, que fan esa labor tan importante, pois tampouco é algo tan normal, aínda que hai moito teatro amador, non? Si, hai moito. Moito teatro amador que logo fornece o teatro profesional, non? Todos as grandes da escena, non? Tamén, claro, empezaron facendo os camiños de teatro amador. Bueno, nesta presentación faltaría alias Komorebi, que Eva Agra, que é a ilustradora. A verdade é que é un libro que ten unhas ilustracións, non sei se ti te imaginabas así, porque ás veces, claro, te imaginas unhas personaxes, xa prefiro non imaginarme nada. Claro, pero o que saia nas ilustracións prefiro non imaginarme nada. Bueno, levome sorpresas, sorpresas. Pois entón, esta gustoume. Aquí temos a Eva, vale? Sí. A ver, que Eva é unha rapaza que, bueno, a súa estética é moi manga, anime. Sí. Foi unha das fundadoras da cooperativa STH e agora forma parte do colectivo As Paxaras. Eu creo que é unha persoa que é nova aínda, pero xa leva unha carreira sostida, non? E, sobre todo, intervén moito nos espazos públicos tamén. Fai temas de muralismo, de arte urbana, e, bueno, pois, hoxe non nos acompaña, pero está aquí. E logo, xa, para rematar este primeiro acto, que a verdade é unha escena única, non ocupa moitas páxinas, teño que falar un poquinho de Galaxia, pero sabedes que vou a decir? Que Raquel, bueno, ademais de que estamos no noso 75 aniversario, que aquí Carlos Labreña tamén, que o sabe, Raquel forma parte dunha nómina de autoras e de autores importantísima na nosa editorial, da colección Árbore. Carlos Casares, Paco Martín, Fina Casal de Rei, Marilara Elisandre. Bueno, hai e na actualidade moitísimas máis, pero, bueno, aquí estamos contigo. E o que teño que enfocar con este tema é que esta colección comeza cando prácticamente non había libros en galego para a rapazada, para a cativada. Había traducións. Isto foi un empeño de Carlos Casares, que, bueno, foi unha persoa, pois, a verdade, moi interesada en que as obras en galego chegara a cativada. Podemos lembrar tamén as traducións do Principiño, tamén era un gran admirador desa obra. E, bueno, pois, a verdade é que Raquel forme parte de Árbore, pois tamén é importante para a nosa editorial, porque teño que decir que alá polo mes de outubro eu coñecín a Raquel de Ouvidas. E sabedes por qué? Porque fora un centro de ensino, porque fai tamén turnés polos centros de ensino presentando os libros, e Arturo, un compañeiro, un comercial, dixo: ai, hoxe estivemos nun centro de ensino e porque estábamos presentando Sobremesas sobre versos, que é un libro de unha novela do ano 2023, ademais premio Sinbad para o recordo do Alzheimer, e resulta que os rapaces fixeranlle recetas para Raquel, pois os rapaces fixeranlle recetas que poidera comer, celíacas. Entón, foi como dicir, ai, Raquel Castro, sobre versos, e foi como unha das primeiras autoras coa que eu entrei en relación sin coñecernos. Bueno, pasamos ao acto segundo, vale? Son 3 actos, non é moita cousa, pero ten moita enxundia. Este acto segundo de Bonecas ten 2 escenas. A primeira é curtiña, a segunda é bastante longa, prácticamente é a mitade do libro. Para a primeira escena quero que presentes as personaxes de Bonecas e como imaginaches a trama, pero, sobre todo, que describas brevemente estas personaxes que teñen uns nomes, non sei se elixiches os nomes por algo especial, bueno, hai algún que sí, non hai que desvelar moito a trama, non? Pero un pouco como faz esta entrada nas personaxes. Este ano quixen, bueno, o ano pasado, quixen por facerlle unha homenaxe precisamente a esa rapazada do grupo de teatro de Alxén, de Salvaterra de Miño. Entón decidín poñerlle os nomes.
deles. Ah. Cada un deles son reais. Son os rapaces e rapazas dese grupo de teatro. E entón puxenlle os nomes deles cando, bueno, para que se sentisen máis identificados, non? Despois cambiei un nome, cambiei o xénero, porque a min apetecíame tamén, o sea, nas miñas obras vese bastante, pois, o feminismo, vese, pois, o empoderamento da muller e todas esas cousas. Entonces a min apetecíame que Xoán, que era o científico, o que manexaba todo o cotarro, que non fose Xoán, que fose Xoana. E entón aí sí que cambiei o nome, eso sí que foi a propósito, porque unha cousa é facer unha peza de teatro para que a represente, e outra distinta é logo para editar. Son dúas cousas distintas, non? Eu gústame deixar repousar as obras, que se queden un pouco, logo que tal, e despois doulle un repaso e refágoas e digo, isto podía quedar mellor así, isto así. Unha cosa é o que se edita e outra cosa é o que se fai ali en escena, non? Basicamente é o mesmo, non? Pero hai certas cousas que matizo, non? Entón os nomes destas personaxes pois son todos nomes reais, non? Filipa e Lara e todos os demais. Logo, os personaxes en sí, a personalidade non, eso xa é obvio, non? As bonecas, bueno, pois as bonecas representan pois o espírito de rebeldía, non? É como a cousificación que fan das rapazas, das nenas, que ainda quedan, parece que non, pero sí que quedan, non? Todas vestidas, todas monas, con moita lazada, non? Elas sacan a lazada e rebelanse a iso, non? É como unha metáfora de non queremos estar así encasilladas, non? Como as bonecas. E logo, pois, está o personaxe principal, que é Lois, esa inteligencia artificial. Inteligencia artificial. Que había que personificala de alguna maneira, claro, porque a inteligencia artificial pois, é algo moi abstracto, que está dentro dunha máquina, témola dentro do móvil, tipo, dice, faime un comentario de texto, non sei que, e faicho aí, empeza a pensar, pero non, había que personificalo, non, para darlle vida diante da rapazada, non, que é quen vai destinado, non? E entón, pois, neste robot creado aí, pois, a imaxe e semellanza da Xoana, da tal, e que logo é un fracaso de robot. Para ela é un fracaso de robot. Daí hai unha cita ao principio do libro de Frankenstein, si queres de Mary Shelley, que a min ese libro, bueno, é un libro que me gusta moito, non? Entonces, pois é un pouco así, nos creamos, xogamos a ser deuses, creamos esa inteligencia, iso é para que reflexione a rapazada, porque iso é outra historia. As miñas obras son comedia, todas, sin excepción. Hai comedia, hai risa, cántase, bailase, en case todas hai canción. Outro día lía a obra deste ano, a nai dunha nena que vai a teatro, levou na piscina, entón quedou lendo no coche a obra de teatro, porque a nena estaba na piscina, ela non levara nada para ler, a puxose a ler, non? E dixen, xa me parecía a min toda a obra sin canción ninguna, pero ao final había unha canción. Isto é de Raquel. Porque gústame que o pasen ben, están ali ensayando pois unha hora e media e tal, pois que se divirtan tamén, pero iso non quere dicir que logo non lle quede pouso, non reflexionen, ti despois podes traballar a obra e podes sacar moitas cousas de aquí. Ese rollo que fai Víctor Frankenstein de crear o monstro, el creaba un ser superior, non? Pero non lle saiu como el quixo, e renegou del, deixouno, abandonouno, que é o que sucede aquí tamén, non? Creamos algo e despois renegamos diso. Bueno, esa reflexión quería que se fixera un pouquiño. Estamos creando esa inteligencia superior a nós, ata que punto, para que? Para servirnos ou ser escravos dela, non? Hai xente que xa conversa con Alexa e lle fai moitísima compañía. Bueno, a min entón, pois, ese pouso, non? Que me gustaría que quede aí. Volvendo ao tema que decías de Mary Shelley, a min lembroume tamén a Pinocchio, porque son os xoguetes que cobran vida, e aquí cobran vida os xoguetes, e a Toy Story tamén. Bueno. Porque, quero decir, é como traer como a realidade, que xa... O sea, non... Pero hai bonecos e bonecos, se te fixas na tenda. Están os que están quietiños, que non fan nada, e os que xa están creados con tanta modernidade que que xa fan cousas, non? Que se moven autónomamente, non? E ao final a imaxe de o robot
manexando con fíos unha marioneta sí, dun humano, a ver, pois, o é final simbólico de o todo o que final se quere é transmitir, un non? final... Creo que hai unha ilustración diso. Sí, sí. Fixo ilustración dese final sí. Sí, é esta, non? Sí. O robot aí manexando un unha ser marioneta. humano, non? A ver, non comentamos de que vai a historia, o argumento. Falamos das personaxes, de que hai inteligencia artificial, pero bueno, este é unha xoguetería. En esa xoguetería de repente entra un robot que interacciona con dúas bonecas e tamén co xogueteiro que se chama Xurxo. E bueno, e ocurren cousas, non? Esas cousas que comentaba ahora Raquel, temas de ver mundo, de curiosidade, de eu nacín así, pero por que? Tamén de rachar estereotipos. Pero a hora de construir a trama, como en que como é o teu proceso de creación? Iso faise soa. No, de verdade, o sea, para min é moi fácil. Quero dicir, para min o difícil de todo o proceso da escrita é a idea. Ajá. Entonces, ti estás rayándote coa idea pois unha temporada grande, vas pensando, vas tal, non me gusta repetirme, non? E como case todas as obras son destinadas para este grupo, logo a xente vai medrando e marcha do grupo, non? Pero repítense durante varios anos, entonces a mí non me gusta darlle obras iguais todos os anos, eu quero que varíe a cousa, non? Entón, que se che ocorra unha obra nova todos os anos é difícil, non repetirte, non caer no mesmo, que ser original, vaya. Entón, iso para min é moi difícil, entonces estás por aí nese proceso pensando, tomas ideas daqui, do que ves, do que escoitas. Cando adoitas escribir? A todo meter no mes de setembro, pola noite. Pola noite? Sí, polo día non podo. Teño tempo. Sempre estou moi estresada, entón pola noite. Pola noite. E tes unha rutina, acabas de decir, dun xeito intenso, o sea, no mes de setembro, aí... A todo saco. A cañón. Sí. Si non teño unha rutina de decir, bueno, aparte porque traballo noutra cousa, obviamente, non? Agora estou redactando tamén moito, pero memorias de fin de curso que temos que facer agora os profes, sabes? Burocracia, porque a xente pensa que os profesores non facemos nada, pero redactamos moito, aparte de dar clase todos os días. Entón, agora estou aí, pero non é isto, non? Pero despois no verán sí que escribo e tal, pero para facer a obra para eles, por sempre ese proceso de escrita de teatro para eles é distinta. Empezan a actividade no mes de outubro, setembro, outubro, eu coñezos, vou hasta ali, miro como son, falo con eles, tal, non sei que, e a partir de aí, pois, escribo a obra. Eles están recibindo clases de teatro, non? Durante un tempo están recibindo clase de teatro, pero chega un momento que queren a obra, porque hai que estrenar a finais de maio, principios de xuño, queren a obra. E entón, pois, eu vou escribo ya, e teño que ya ter en 2 meses. Por iso che digo que o que pode ser a mellor un guión ao principio que logo se vai implementando, pois despois hai que traballala máis. O que vexo é que é un proceso aberto porque ti, en función das persoas que van a facer a obra, tamén vas permeando e vas moldeando a tua escrita. Eu escribo ya. Escribo ya, doulla escrita. E a mellor se non me dá tempo, estou moi asfixiada, pois digolle, pois este mes tedes o primeiro acto, este tedes o segundo e este tedes o terceiro, van así. Así tamén me aproveito e recibo críticas ou non. Entón non somente se escribes. Eu teño pouco papel. Non somente se escribes. Eu quero máis papel. Digo que non somente se escribes, sino que dirixes. Non. Non? Non, vou por ali. A dirixinos durante moitos anos. Agora só dirixo o grupo de teatro de adultos, porque non me dá a vida para máis. Facerte maior, xordenche cousas a nivel persoal que non che dan para dirixir 2 grupos de teatro na túa parroquia e un no instituto, dar clase e ter máis cousas no pouco. Entón, pois agora, unha das miñas actrices do grupo de adultos colleu a dirección do grupo dos pequenos. E faino moi ben, por certo, a posta en escena queda perfecta, e hai moita comunicación entre as dúas, e eu escribolle a obra e ela leva a escena, ela ensaya a rapazada. Aparte, xa perdín a paciencia tamén. Escribo para eles porque me gusta moito, encanta mirar ali, agora vai ser este sábado, no? A mirar a obra de teatro nova, e gústame como fai e todo eso, pero
Xa estar con nenos así pequenos tanto tempo xa me... Pues, hai límite para todo. Bueno, Eu xa tengo unha idade. está ben a renovación, dende logo. Sí, sí. Esta peza teatral, este texto, foi premiado co Facho de Teatro Infantil 2024. A verdade é que vamos a toda a mesa, pero como logo, porque entraríamos no acto terceiro, para falar dos premios. Gustaríame facer fincapé na Asociación O Facho, que é unha asociación da Coruña que ten máis de 50 anos e que, ademais, un dos fundadores foi Enrique Ardinguei, o grandísimo traductor, tamén caro galego. E o xurado, que valorou nesta obra de Raquel? Pois o xurado valorou na peza teatral a adecuación ao público que vai dirixida, a súa estrutura cunha proposta nunha construto acaída, a calidade da linguaxe empregada, os toques futuristas e filosóficos que adotan de modernidade e a súa estética fermosa fora de tópicos, entre outras calidades. Bueno, isto é a resolución do xurado e, bueno, parabéns, porque creo que mistura o de ir ali, estar con Manuel Lourenzo e todo eso foi moi bonito. Que realmente por eso é traer aquí unha asociación tan importante, non? E bueno, Raquel tamén promove outro premio de teatro. O premio, hai unha semana estaba entregando Raquel o premio Vidal Bolaño, en colaboración co Concello do Porriño. E bueno, pois aí tamén podemos ver unha representación teatral de adolescentes, outras dúas interpretacións musicais de persoas de 15, 16, 17 anos que dis, mi madriña, que capacidade de persuasión tedes os profesores, pero bueno, tes ti, Raquel, non? A hora de organizar un premio, de elexir o xurado e dun teatro, de un premio teatral pois juvenil, non? Tamén cunha temática pois tamén... Bueno, non sei, eu penso que o premio ese era para, non sei, eu creo que para min, hai opinións diversas, por suposto, pero para min había a necesidade de encher un oco. Eu creo que, por exemplo, aquí, na librería, podemos decir que a mellor a xente ven a mercar, pois, literatura infantil, non vou dicir juvenil, infantil, non? Que abrangue a mellor, pois, ata os 12 anos, que lle mandan en primaria. E logo temos narrativa juvenil, dos 12 anos para arriba, e logo xa en bacharelato pois mandas os clásicos e xa outro tipo de historias, non? Pero temos moita novela, hai moita novela, poesía, pouquiño tamén, non? Os poetas tamén lles diría que fixeran aí un esforzo por esa idade. E logo teatro, non? Que os nenos de 12 a 16 anos poden interpretar de todo? Home, sí que poden interpretar de todo. Pero entón tampouco se explica porque durante anos e anos todos os institutos de Galicia estiveron interpretando o Achado de Castro de Manuel Núñez Singala. Porque non había outra. Porque ti que queres para esas idades? Queres obras nas que eles sexan protagonistas, nas que se sintan identificados, na que a xente que está aí fale galego, porque para min iso é moi importante, que o teatro sirva tamén para espallar o galego. E ademais que haxa, pois, personaxes variados, que haxa moito personaxe tamén para darlle cabido a todos, non? Entón, era unha serie de circunstancias que non se cumprían, que non había un teatro no que eles se poidesen sentir identificados con esa problemática, non? E aí xorde a idea do premio, non? Porque eu de dar clase de teatro e impartir teatro, din a materia de artes escénicas e danza no instituto, vale, moita teoría, sí, moita historia, pero non tiña textos, non, para traballar. E bueno, pois dixen, pois nada, vamos a tirar por aquí. E claro, iso, se eu convoco un premio no instituto, pois eu soa non vale de nada.
Entonces, pois, o primeiro con quen falei foi coa Editorial Galaxia, e a Editorial Galaxia apoiou a publicación, e logo unha persoa que xa non está con nós, pero que tiña moi boas ideas e coa que me levaba moi ben, que era Xulio Amigo, de Galaxia, e díxome: Raquel, Galaxia publica, pero ti tens que conseguir cartos. O instituto, a pública, non ten diñeiro, como fago? Tal. E díxome: vai falar co Concello. Vai falar co Concello. Dixo: pois sí, señor. E lá lle fun a chorar ao Concello, se les puñan a dotación económica. E estupendo, estupendo. Puñen 2.000 euros para o premio e quedou un conxunto pois moi bonito, non? O sea, como dicía outro día na gala, pois escribimos todos pola gloria persoal, pero o diñeiro fai unha maridaxe estupenda coa gloria, non? Hai que comer e hai que vivir, non? Entonces un premio parece que sí, que tache gloria, non? Teño tantos premios e tal, pero o diñeiro fai falta. Entonces, a ver, e foi pois, a conxunción perfecta. Só hai unha persona que non levou os cartos o primeiro ano, que me deu tempo a min a falar co Concello, que me dá moitísima pena. Eu, se non fora porque daba ellos retrospectivamente. Pero bueno, non importa, pois xa ganou moitos premios a día de hoxe, que é unha cousa das que estou moi contenta tamén, porque esa persoa gañou ese premio, pero logo acadou moitísimos máis, e agora acaba de gañar, xa que estabas falando do 75 aniversario de Galaxia, o premio de novela. Sí, Fernando Castro Paredes. Castro. Sí. Iso fora unha risa aquel día, porque fora o primeiro ano, e fora unha risa porque, claro, estaba Francisco Castro por Galaxia, Raquel Castro organizando o premio, e Fernando Castro gañador do premio. Entón todo era unha risa, echaronnos a preguntar se era amor familia ou algo, que no, que isto non está mañado, mirad, por favor. Pois fora unha risa, claro, pois Fernando Castro Paredes foi o primeiro gañador, pero bueno, por aí pois pasou xente como José Luis Baños de Cos, que gañou 2 veces, por certo, tamén Ana Abad de la Riva, non, Ai, non, ti foi o de Achado do Castro. Ana Abad de la Riva, bueno, xente que xa ten renome no teatro. O ano pasado, pois, Rosalía Fernández Rial, foi a súa primeira obra de teatro, foi a primeira obra de teatro que tivo. E, bueno, ben, e obra de teatro, pois, eso, cunha linguaxe juvenil, cunha... Sí, e con temas contemporáneos, con temas que lles din algo tamén que son propios da idade. Que se poden meter na súa pel, tranquilamente, sin demasiado esforzo. A verdade que é importante é ter toda unha nómina, non, de autores, coleccións de libros, non, para poder representar, como non ti é só decías. Para poder representar, pero a mí parece moi importante, eu como profesora de galego, non? Nos facemos unha listaxe de lecturas, a mí non me gusta a palabra obrigatorias, que é obrigatoria, obrigas a ler, xa estamos mal, xa empezamos mal. A mí gustame lecturas recomendadas, o teu profe recomenda, non? Ou a túa profe. Entón, a listaxe de lecturas recomendadas que lle facemos, a nómina de novela xuvenil é moi, moi ampla. E poesía tamén hai, pero teatro non tiñamos. Entón eu agora podo facer unha listaxe proporcional para primeiro, para segundo, para terceiro, para cuarto da ESO, e para primeiro de bacharelato tamén, porque xa en segundo de bach len os clásicos, están agora coas Pau e todo iso, non? Pero a min gusta meter unha listaxe proporcionada, gústame que escollan, entonces gusta meter, pois, teño 5 novelas, teño 5 poemarios e teño 5 obras de teatro que che podo recomendar, non? E para mí iso é importante, non? Nivelar un poquinho, son 3 xéneros, o teatro non solamente para representar a finalidade última, obviamente, pero un teatro, por exemplo, publicado, que eu aí valoro o esforzo de Galaxia, porque creo que máis esforzo está facendo por iso, o teatro publicado dá moito xogo nos clubs de lectura. Hai moito club de lectura, e con rapazada, e ti se les unha obra de teatro, pues a ver, ti fas outra na clase, ti atopaste un texto de teatro de repente no manual, e todos, podo facer eu deste, podo tal, eu leo este, eu fago tal, eu fago de narrador. O narrador non existe, iso hai que pensalo, claro, non están afeitos á linguaxe teatral, entón miran as anotacións e eu sou un narrador. Pero bueno, non sei. Unha cousa de bonecas é que non hai moitas acotacións, e a min gustoume ler de seguido, non?
digo... É que eu creo que non é necesario. Hai que darlle... darlle... Que opinas? Eu penso que o teatro antes sí que tiña moita, se baixa a cabeza e se puña baixa a cabeza. Estaba pa aquí, pon pa aquí. Eu creo que o teatro ten que ser áxil. Tamén tens que darlle un pouco liberdade á persoa que o vai interpretar. Que o vai interpretar, non, que o vai poñer en escena. Eu refírome á lectura. A hora da lectura, pois faino máis áxil. E tipo lo que están dicindo e como se comportan os personaxes, xa sabes como son, xa construes a súa personalidade. E logo, tamén, home, a ver, hai de todo, non? Despois hai personaxes que, bueno, por mito que falen, que están a falar, o sea, son ocos, pero se ti escribes unha obra de teatro tal, pois, a ver, os personaxes van a cadar a súa personalidade por como se comportan en escena e o que din, non? Sí. Pero a nivel escénico tamén, se esta obra de teatro se leva a escena, se ti non pons demasiadas trabas, tamén o director ou a directora de escena vai estar máis libre, vai a ter, bueno, pois eu isto vexo así, isto vai non interpretar así, e a mí iso tamén me gusta logo a hora de ir a ver representada unha peza miña, non? Como a miraron. Por iso que eu creo, o teatro actual, se te fixas, ten moi poucas anotacións. Xo antes de teatro que che describían hasta como tiña que ser o decorado e os mobles e o teatro decimonónico, non? Sí. Comentabas antes que xa se estreou Bonecas. Sí. Que iso tamén é algo, bueno, pois realmente bastante inusual, non? Que precisamente neste fin de semana imos ter a estrea de Ubasute aquí en Vigo, que é unha obra de Paula Carballeira, que se publicou antes. Que se publicou antes, e que é o normal, claro, as estreas non tardan anos, meses, non, é ao revés, poucas. É ao revés. Normalmente faise a peza e logo publícase. Bueno, normalmente é así. Pero o de Paula escribiu a peza e agora levan ya a escena. Igual que as alumnas tamén. Sí, pois foi un encargo. Claro. As alumnas foi un encargo que fixeron, entón escribiu unha e despois levou unha escena, non? Sí. Pero normal é que haxa, eu creo que Carlos pode dar fe que hai moita xente por aí que ten obras de teatro escritas e que non as publica, que non están publicadas, e do que se queixa moita xente. E de feito, mira, se te pons a contar, ponte que empecé a escribir ya seu a mellor no 2005. Estamos en 2025. Cantas obras levo escritas? Sí. Xa. Iso que parei hai tempo de escribir para o Festival de Nadal e para o Festival das Letras Galegas, porque antes eran 2 ao ano. Mi madriña. Entonces, ti multiplica, serían sobre unhas 40 obras terei escritas. Cantas teño publicadas? Sí, claro, 5, 4. Claro, eu escribo para ese grupo de teatro. As que teño publicadas, moitas delas foron de casualidade. Quen che publica? Como chegas a publicar? Chegas a publicar se gañas un premio. Bueno, sí. Senón non te coñece ninguén. Entonces, por exemplo, a primeira que publiquei foi As terapias da doutora Ledicia, porque gañei un premio, que non era o premio, gañei o premio de honra, o premio gañou no aquí Carlos Labraña, pero eu coñecino a él ali, foi no 2014, entón, a partir desa obra, ti gañas un premio, a min deron o premio de honra, non? Entón, ti, ao gañar un premio, xa te coñecen. Xa te coñecen, entón ti vas coa obra, dille a editorial, mira, gañei este premio con ela, ese premio xa chavala. E a editorial publicache. Entón, despois, eu tive a sorte que ese premio organizaba o Xosé Neira Vilas, tive a sorte de coñecelo, e que Xosé Neira Vilas, pois, quedou de alguna maneira, pois, non sei, encantado, chamábame despois por teléfono sempre. Entón dicíame, non me parece normal que teña solamente esta obra escrita, ti tens que ter máis. Entón conteille, teño moitas tal, non sei que, mándamas, que che tal, que non sei que non sei canto. E mandelle obras a él, que logo publiquei en Fervenza, que é unha colección así moi pequerrechita, para ler e representar, non? Precisamente, non? En plan libreto de teatro. E aí teño varias, e claro, a necesidade do premio. Esta foi, presentei no premio,
porque estaba a rapazada facendo ensaios, non se presentara aínda non fora o estreno da obra de teatro, pero eu xa tiña dende setembro escrita para eles, entón vou probar, como aínda non saiu a tal, con boa sorte. As terapias da doutora Ledicia, que foi a primeira, pasou exactamente o mesmo. Eu escribir esa obra para o meu grupo de teatro, daquela ainda o dirixía eu, escribir a obra para o grupo de teatro e resulta que fallaron 2 persoas. Custábame máis, fallaron por motivos persoais, pois tiveron que deixar de vir ás clases de teatro. Custábame máis cambiar, sacar eses 2 personaxes que escribirlles unha obra nova. Escribiños unha obra nova, esa obra quedou no queixón. Saiu ese premio, dixen, teño esta aquí, non estaba tan mal, vou mandar. Foi sorte, porque senón, se me pasa ahora como esta, a que se vai representar o sábado, esa xa non a podo mandar a un concurso. Claro, porque as redes sociais, o sea, ti vas aí e miras, vais a representar Xente Estupenda, que se titula así este ano, Xente Estupenda, Raquel Castro. Home, claro. Ti mándala despois a un concurso, miras, oye, a mí esta obra sóname, que eu isto mirei na rede, mirei tal, e iso como se che quitan un premio por dopaxe. Non podes facer iso, non podes facer iso. Claro, entón, pois iso é casualidade, tampouco todas as obras as podo mandar a un premio. E para mandar algún a un premio teño que escribir 2, unha para eles e outra para mandar a un premio. Bueno, estamos falando o tema que para min é sempre complicado de ler teatro e ver, ir ao teatro, non? Non sei, creo que poderíamos romper un poquinho a cuarta parede, non? Perfecto. E non sei se queredes facer algunha pregunta. Sí, por exemplo, Raquel. Dime. Cale, vamos ver, eu fiz en teatro, por exemplo, amago de teatro, cosa que non sabes sempre, non? Na miña infancia, e fiz en teatro na universidade. Amagos, pero obras feitas agora. A miña infancia non estaba, ni siquiera a miña universidade, estaba asaetada por esas novas tecnoloxías que viven e conviven agora coa nova rapazada. A miña pregunta é, onde queda o teatro agora para eles, ou cal é a mirada que poden ter do teatro cando están asaetados por outras propostas, non sei se máis incitantes, menos directas, menos carnais, pero que están aí rodeando. Entón, a túa experiencia, a túa praxis, non a teorizar, sino como responden esos rapaces dos colexios ante a proposta de que fagan cousas entre eles, carnais, tocándose e mirándose, tan diferentes ao que vivimos nós respecto ao teatro. A nosa mirada de teatro sempre foi outra moi distinta, supoño. Pois eu creo que lles gusta porque é unha liberación para eles. Neses momentos, ese tempo que están ensaiando, libéranse do aparello móvil, de estar aí sometidos, tócanse, interactúan, é directo, non estás que ás veces están un ao lado do outro, están na mesma cafetería, están non, aí é todo vivir, é paixón, é gritar no escenario. Eu creo que lles gusta moito, tanto aos máis pequenos, que xa non a mellor moitos non teñen móvil, obviamente, ainda menos mal que ainda temos 2 dedos de frente, hai algúns que xa sí, que pasan así as follas xa. Pero nos adolescentes do instituto gustalles moitísimo. Temos un grupo de teatro no instituto, concretamente, moi numeroso, e hai piña entre eles, fan amizade, é un círculo perfecto. Os que foron outro día son rapaces que lle fixemos ir ás 7 da tarde ao instituto, un mércores, e estaban en segundo de BAC, e onte empezaron exactamente, e foron ali, e víbeno, e derono todo. Non sei, é algo que lles motiva, separaos dese rollo tecnolóxico. Unha especie de antídoto. Sí, totalmente, porque non é, nin siquiera é gravar cinema, non é facer cinema, que en cinema, pois a cuarta parede é cuarta parede, non hai interacción co público, pero aquí sí. Entón é como o móvil, ti miras moitas cousas, chegache moita información, tal, están aí, poden pasar horas e tal, que mesmo nos pode pasar a nós, tal, non sei que, non sei canto, pero o feito de estar ali, de pasar, porque se pasan nervios,
Iba a decir yo que o tema da adrenalina, adrenalina, ¿no? e vas a estrenar. De interactuar, claro, están... de saber o papel, exactamente. o que tes que facer. Chega o público en directo, non hai esa cuarta parede que distí, ese nervio. Motivos moitísimo. Os que se meten no grupo de teatro, en primeiro da ESO, cando chegan, rematan como estes que miraches outro día en segundo de van. Eses nenos xa empezaran en primeiro da ESO en teatro. E van todos os anos. E pasan unha tarde a semana. Ali nos institutos sabedes que hai unha tarde de clase, non? Nós temos os martes. Pois estes ou quedan o luns pola tarde ou quedan os mércores pola tarde, pero van a ensaiar polas tardes. E iso, eu creo que é como un antídoto para ali está prohibido o móvil, por suposto. Está prohibido o móvil no ensaio de teatro, non hai móvil. O móvil queda fora, como se foras a un exame. Ese é un tempo para interactuar, para falar e para mirarnos a cara. E logo xa o día do estreno, e ás veces imos de xira. Entón xa vas a outros institutos a facer a obra, non? Eu creo que lles motiva moitísimo iso. Por iso me parece moi importante o teatro. Notas ti neses alumnos unha certa transformación? A ver, están en época de crecemento e, bueno, obviamente hai unha transformación, pero como axuda o teatro en habilidades sociais, habilidades de comunicación, falar en público, dirixirse... Porque eu creo que, non sei, creo que debería de ser unha asignatura ou algo que debería de estar pois máis no día a día, non, dos centros de ensino. Tanto eso como a música ou a expresión corporal que decíamos antes. Sí, debería antes. estaba, pero... Ves esa diferente relación entre eles tamén? Sí, o teatro, a ver, o teatro ensínalles moitísimo. Non é necesario tampouco, se estás todo ano, se vas a aulas de teatro. A ver, a todos lles gusta representar a finalidade última é sacar a peza adiante e tal, non? Pero o proceso todo é importantísimo. E notase moitísimo, é como se me dis, se faz a comparativa, unha persoa que escribe moi ben e redacta ben e non ten falta de ortografía, que non tens que estar aí a facer exercicios de escribir con B, escribir con V, non sei que, é unha persoa lectora, é unha persoa que lé, nótaselle moitísimo. O subconsciente, tú estás lendo e xa estás te fixando como se vai con B, con V, se escribe así ou asado, non? Entonces, o teatro estalles axudando a vocalizar, a postura corporal, a saber estar, a saber ter unha dicción, a saber tratar o público e dirixirse ao público. Un rapaz que fai teatro, se che ten que facer unha exposición oral en clase, borda. Un rapaz que non fai teatro, unha rapaza, pois está aí, pegas a pizarra digital ou a que teñas e ali se queda. A pizarra digital. Tú tens pizarra digital. Teletrocutas. Sí, quedas aí pegado, move, co dedo, tal, non sei que, así, ou dachas costas e pon salir directamente o que hai na pantalla. Iso un rapaz que fai teatro non che das costas. Dirixes ao público e móvese. Ti diante, imagínate que isto é a aula, que ten que expoñer un traballo, e vai facer como fago eu, sendo profesora. Vas dun lado para outro, tal, sinalas, a ver ti, tal, non sei que, vas así. Agora, si estás cortado, se non tes tal, a rima está ali, bueno, tens alguna pregunta, tal, é distinto, a posta en escena. E iso dalle moitas habilidades, a rapazada perden o medo escénico, que é moi importante, porque bueno, non sei, igual tes moita sorte, tes o traballo para unha persoa, non todos somos iguais, obviamente, non? Pero podes ter un traballo, estar todo o día pechado nun laboratorio, pero hai moitísimos traballos cara ao público, e o saber estar, e saber falar, e saber comportarte, pois é moi importante, non? E iso son habilidades que che dá o teatro, facer teatro. Concordo totalmente. Algunha outra pregunta? Unha pregunta dos inicios. É dicir, dúas preguntas en unha. Por un lado, como non sabía que estudar varias filoloxías, que tratamento se lle daba ao teatro naquele momento? Porque, como vimos, ata agora que se está empezando a recuperar un pouco, as editoriais estaban llenando de costas. E outra, que está medio relacionada, que é, como me enterei outro día que fuiches compañeira da actriz Mónica Camaño, pois, si tamén te veches como al inicios na aula universitaria, ou iso influiu para que te meteras a escribir teatro? Pois mira, fixen galego portugués e fixen hispánicas.
A carreira é filoloxía, non? Ámbalas. Filoloxía. Filoloxía non é maxisterio. Entón, en maxisterio están orientados para só, única, exclusivamente, dar clase. Ti meteste en maxisterio é para dar clase primaria, non? O infantil. Entón xa levas unha serie de como que debería haber na facultade, e sei que as hai, te coñeces tamén a Isabel Mociño, non? Que sabes que hai recomendacións lectoras para que logo eles e elas llas poñan o seu alumnado, non? Ben, agora, se en filoloxía podemos facer despois o que agora é o máster, non? Para dar clase, para ser profesores, daquela era o CAP, chamábase, curso de adaptación pedagóxica, e se ti querías ser profesor ou profesora, e se non ti podías traballar nunha editorial ou traballar nun xornal ou traballar servindo cafés, pero non estaba especificamente orientado para ser profesor. Entonces non había unhas recomendacións lectoras para nós traballar despois a posteriori co noso alumnado. Estudábamos os clásicos. Eu en galego estudei todos os clásicos, máis que clásicas, por certo, porque as clásicas descubrinas eu pola miña conta, e en portugués exactamente igual. En hispánicas podo te asegurar que hubo unha temporada que eu falaba en verso, porque nos mandaban ler moitísimo o teatro de Lope, Calderón, todo iso lémolo todo. Eu sei cachos de memoria. Unha pasada. É unha pasada iso, non? Pero en galego non me sucedeu iso. Non nos mandaban ler teatro. Ti sabías, eu daquela, cando estudaba, andaba por ali, eu miraba, porque Mónica traballou con el, Mónica Camaño, que mencionabas, Roberto Vidal Bolaño. Non tiña sobras aí para nós ler. Roberto Vidal Bolaño tiña a idade que teño eu agora daquela. Era unha persoa que xa, bueno, claro, actuaba, representaba, pero non tiña aí un catálogo que ti che puxeran na facultade, non? Entonces, en castelán sí, pero teatro clásico, non había obra, non nos enseñaban os autores nese momento actuais, non? E logo, pois, en galego absolutamente nada, descubrino eu despois. No Mónica Camaño era a miña compañeira de facultade, estudamos daquela, non existía aquí a Universidade de Vigo como tal, e era un campus asociado á Universidade de Compostela. Entón había moitas carreiras que facías aquí os 3 primeiros anos, e os 2 últimos a especialización, que no noso caso era galego-portugués, era en Compostela. E aquí fixemos os 3 primeiros anos, non? E xa nos conocemos aquí, dende o principio, e estivemos xuntas, vivimos xuntas mesmo, alá en Compostela. Ela xa fixera teatro, facía teatro, xa desde Cangas. Por qué? Porque tiña un profe no instituto que a meteu no teatro, tal, Celso Parada. Importante no mundo do teatro, foi profe dela, non? Entón, ela empezouse a meter no teatro por iso xa desde o instituto. E logo na universidade deuse que podías, os estudantes universitarios podían acceder a ir a aulas, representaban despois no centro, bueno, ali no teatro principal, non? No final de curso, eran aulas a que ías de balde os estudantes de calquera disciplina da universidade. Eu non ia, porque eu ia con Mónica, ia a todos os estrenos, íamos todos, éramos amigas, estábamos aí sempre, non? Pero non ia por qué? Porque eran aulas de teatro para representar unha obra para ser actor ou actriz. Era para actuar, só. E eu iso é unha cousa que sí que sempre tive moi claro. Así como na miña clase a mellor son a mellor actriz, eu vou a dar unha charla ou vou que sexa, pero eu subirme á escena, non, ese non era o meu. Non son actriz, eu non son actriz. Entón eu o que quería era escribir os textos. A cociña. Sí, estar por atrás, escribir os textos, eu quería dirixir. Tal, pois eu isto faría tal, ou isto tal, non sei que, non sei canto. Eu quería estar por atrás, que se mirara o resultado, que tamén é moi bonito, tamén resulta moi gratificante, pero non estar en escena, non iso pódeme. Entonces, pois, eu non estive na aula de teatro da universidade por iso, por esa razón. Era única exclusivamente, creo que sigue sendo, para interpretar.
para a interpretación, e non había nada relacionado, bueno, agora tamén temos aquí, que na miña época non había, obviamente, A escola SAT, de- non? a Temos escola a de SAT teatro. aquí en Vigo, cando eu estudaba non había iso, non? Cando eu estudaba de estudar, porque xa temos unha idade, non? Que Por tamén que? eu quería facer xornalismo, pero non o había aquí. Non quería facer filoloxía, quería facer xornalismo. Pero non puiden ir a Madrid naquel momento, e entonces tiven que facer filoloxía. Por que non nos leis un pouco do... Un cachiño. Un cachiño, Son un veña. cachiño moi pequerrechiño para rematar. E vou vos ler pois, o que sería Xoana, que é a científica que crea este ser, non? De intelixencia superior. Cando mira como é, realmente, unha parvada, pero ela é unha persoa moi perfeccionista, e entonces pois, non é o que ela quería crear. E di: non quero velo diante, a súa visión é a evidencia do meu fracaso. Agora mesmo yo vendo por unha cantidade simbólica a tenda de xoguetes que temos en fronte. Ou mesmo yo regalo. Sí, regalo yo. Empaqueto e deixo yo no medio da tenda. O vello xogueteiro xa lle buscará acomodo nalgún fogar. Cando volva, non quero verlle esa cara de paspán que ten. E vaise. Entonces, é o que eu comentaba antes, non? O fracaso. Non? Esa criatura que creaches que non é o que ti queres e renegas dela, que é realmente o que fai Víctor Frankenstein, non? É como eu este ano tocoume dar valores éticos, sempre tens que dar algunha para encher horario, sabes? Valores éticos, curreimo moito, para dar valores éticos. Que non guau, curres, Raquel. é moi interesante, Sí. moi interesante. E entonces nesta última avaliación estamos con pois eso, a inteligencia artificial, tamén demos a bioética, ética medioambiental, non? Todo, a ética, valores éticos na actualidade, non? E este é un tema pois moi puxenlles de lecturas recomendadas, por exemplo, outra obra moi interesante que é Eu Robot, de Asimov, sí. non? Sí. Que tamén hai unha lei que sale aí, non? Que realmente a novela de Asimov pois úsase moito agora para crear bichos destes de inteligencia artificial. Di que ningún robot lle pode facer mal a un ser humano. Entón, ata que ese é o que quero plantexar, non? Ata que punto sempre creamos as nosas criaturas, sexa cal sexa os nosos fillos mesmo, coa aspiración de que nos superen, non? Chegarános a superar a inteligencia artificial? Rebelarase contra nós? Pois iso. Entón Lois, ao final de todo, di que Lois é a tal. Bueno, vos xa non sodes nenos, entonces como non sodes nenos, se vos destripo o final, dá igual. Sabes por que se chama Lois? Porque unha lata orgánica de inteligencia superior. Entonces, ese era o nome que lle quería poñer a científica, lata orgánica de inteligencia superior. A Lois, que ainda non tiña nome, pareceulle fatal, porque quen anda por aí dicindo que se chama lata orgánica de inteligencia superior. Entón ela díxolle: xa teño, mellor, baste chamar Lois. E el di: Lois? Lois, gústame. Moi ben, encantado, chamoume Lois, fala co público, tal, interacción. Gústame moito de romper a cuarta parede. Sí, moi ben, Lois, tal. E ela apago. E o axudante dille: por que o apagas? Porque é defectuoso, non ves? Non era tan inteligente, non se deu de conta de que Lois son as siglas de lata orgánica de inteligencia superior. Ves que te dicía unha parvada, non? Entón Lois ao final di, falando de Xurxo, que é o xogueteiro que quedou dormido, e di: ao final desconectouse el mesmo, porque xa me diredes o que é dormir, se non desconectarse, cargar a batería, vaya. Eu non teño que cargar a batería, nin cargar o estómago, nin ir ao váter a facer esas porcalladas que facedes vos. Está falando co público. Un pouquillo de aceite de oliva de vez en cando e listo. Quen é máis perfecto entón? Quen? Eu ou vos? Non quero que me contestedes, é unha pregunta retórica, desas que non teñen resposta. Non quero que me contestedes, porque non preciso que ninguén me diga cal é a resposta. O que non entendo moi ben é por que nos creastes. Sí, por que nos creastes e nos fixestes tan intelixentes? Se non queríades que vos pasásemos por enriba, que vos superásemos. É certo que todos os pais e nais queren para as súas crianzas o que non tiveron para eles, pero mesmo así, non sei, nunca pensastes que chegaríamos a dominarvos? A non precisar de vos? Risa malvada, que mola aí.
Se pensastes que íamos ser os vosos criados, non sei, fostes ben parvos. Ou é que os pais teñen fillos para que lles fagan de criados? Os pais teñen fillos para que sexan libres e millores que eles. Enlárgase, e vaise. E así, Fin do prácticamente... terceiro acto. Xa está, ata aquí. Moi ben. Bueno, pois moitas gracias. Gracias Maribel e Gonzalo, que estades no voso 40 aniversario. A verdade é que é Sí. unha maravilla Vir aquí sempre. sí. Sí, sí me gusta, claro que sí. claro. Son os 40 primeiros, efectivamente. E moitas gracias a vos por acompañarnos. E, bueno... Pero María tamén tiña aí un cachiño dun libro que quería que lera. Leo un cachiño. Vale. Mirade, de un libro que ela, claro, veu a presentarme a mí, pero tamén está na parte comercial de na parte Galaxia. comercial de Galaxia. Mira, Entón, dentro dunha semana o noso querido Xosé Cermeño vai a presentar aquí este vale, libro. Pues facemos aí boca a xente entón, para que veña. vamos a facer pois a remuda, non? Que pasa? Que estos son prosas... Despois tens que dicir a él que lea un cacho do meu. Pois vale. Estos son prosas breves. E hai unha que se titula Representación. Eu dixen, caramba. Bueno, pois entón lemos un cachiño de representación e di: fun ao teatro. De momento, para poder contar que presenciaches unha función de teatro é necesario poñer o verbo ir diante. Ver unha película, apostar os cabalos, mercar uns zapatos ou xogar cuns amigos que están na outra punta do país non implica ir a ningures. Podes facelo perfectamente, como sabemos, sen moverte da casa, grazas a internet. E cada día é máis frecuente que o fagamos así. Mais para ver unha función de teatro é imprescindible coller a chaqueta, sair da casa e desprazarse até a un teatro ou a un lugar semellante, onde poidan instalarse simultaneamente os dous elementos necesarios para que suceda esa cousa extraordinaria que chamamos representación. Uns actores e uns espectadores. Tamén pode ser en singular, un actor e un espectador son dabondo, pero case sempre é máis divertido se hai máis xente. Está moi chulo, Moi ben. Iso é o teatro, ir ao teatro implica. Igual que ir a unha presentación tamén implica sair da casa e ir a unha presentación. A propósito. En vivo. Por lo tal, eu quero darvos as grazas, somos pouquiños, pero ben habidos. E douvos as grazas porque viñestes ata aquí e fixestes o esforzo, non? Graciñas. Bueno.